Este disco, que é o último do trío, o último pero que é o segundo, porque tampouco somos tan prolíficos, chamase Unexpected Trip. E, bueno, isto ten que ver que realmente non teño programado ningún tipo de plazos para facer discos, nin teño unha idea moi clara de como comportarme en ese sentido, non? Entón, pois, de repente darse unha serie de circunstancias pois que poda invertir un diñeiro en gravar un disco, que os músicos cos que quero gravar estén disponibles. En este caso era moi importante contar con Iago Fernández, que facía tempo que quería traballar con el, e bueno, cando xurdeu a posibilidade, pois o fixemos. No contrabaixo sigue estando Tom Warburton, que aparte de ser o contrabaixista, exerce de productor do disco, é o que fixo as mezclas, é o que fixo de director da grabación, é o que fixo despois a masterización, o sea que casi só faltaba que compuxera os temas para que fora un disco del. E nada, pois estou moi contento desa colaboración. Na actualidade, teño que decir tamén que nos directos estou contando con Paco Charlín, que é outro gran músico con que tamén tiña moitas ganas de tocar e que tamén é un placer, que é o que está neste vídeo.
A orixe do trío pois remontase a cando tocaba con Terela Gradín, unha cantante que colaborei en 2 discos tamén. E en ese momento estábamos tocando Dani Domínguez e Tom Warburton, e os tres tiñamos un entendemento bastante importante cando facíamos concertos e tamén un pouco a nivel personal tamén. E entonces surgiu a idea de facer este trío e bueno, fixen os temas que quedou como o meu trío, pero realmente a idea original era un pouco dos tres en canto ao concepto e toda a forma de traballar, non? Finalmente quedou como o meu trío, foron os meus temas, gravei, eso sí, en Barcelona, tamén con Tom Warburton, como sempre, e nada, tamén teño que decir que con ese trío non chegamos a tocar nunca en directo eses tres músicos xuntos, aínda que sí que poden disfrutar tanto de Dani como de Tom en outras circunstancias.
A grabación de Unexpected Trip foi un tanto accidentada porque tiñamos un sitio pensado para facer un ensaio previo ao disco que despois non puido ser. Ese tempo de ensaio converteuse en unha reunión de amigos e estivemos pois, dando unha volta por Sitges, que era onde estábamos residindo en ese momento, ese día. E ao día seguinte chegamos ao estudio prácticamente sin saber moi ben nin Tom nin Iago exactamente que temas íbamos a gravar, en algún dos casos, no? Outros temas sí que é certo que xa os tocáramos antes. Entón, hai 2 ou 3 temas que se tocaron por primeira vez no estudio e que ademais a primeira toma que fixemos é a que está no disco, o cal podería decirse que é un disco un pouco grabado pois como nos anos 40 ou como se di que se grababa nos anos 40 ou 30, non? Que era chegar aos estudios en horas que se podía contar con eles e gravar rapidamente a caída sin ensaios e, bueno, improvisando todo.
É certo que cheguei ao jazz por pura casualidade e antes deso pois, fixera algúns traballos como músico, tocara en orquestas de baile, tamén diferentes, en algún grupo de rock, pero con moi pouca continuidade. E realmente non, ni siquiera tiña moi claro se quería ser músico en esa época. Foi un pouco unha cuestión de oportunidade e que realmente primeiro me ofreceron traballo como músico, estive traballando un par de anos con unha orquesta, despois ofreceronme estar en un grupo de jazz e fun rapidamente a comprarme uns discos de jazz a unha tenda para saber un pouco de que iba aquilo e poder facelo. E o que si é certo que en ese momento empecé a aficionarme e fun creando adicción a esta música e a partir de aí sí que foi unha das miñas principales formas de facer música, aínda que non sempre non é a única forma e sigue sin selo, porque fixen moitas colaboracións con xente de outros estilos e espero seguir facendo no futuro.
A verdade que tiven a sorte de poder tocar en moitos países, non recordo exactamente ahora todos, pero bueno, sobre todo con Sumra, que é o grupo con que máis toco. E estivemos en Centroamérica, estivemos antes en Bolivia, estivemos en Bulgaria, en Seúl, en varias cidades en China, en África, creo, en Tánger, creo, si non recordo mal. E bueno, creo que hai que se me queda algún sitio, non? E a verdade é que é moi enriquecedor. No meu caso, casi máis que porque a nivel musical, a nivel persoal, non? De poder estar en outros sitios, coñecer xente de diferentes nacionalidades, de diferentes culturas, e de ver un pouco, pois, o que como é o mundo, non? Que a fin de contas é o que necesita calquer artista para poder ter algo que ofrecer despois, empaparse de todo o que te rodea e despois facer que todo eso aparezca na tua música.
En canto a definir as miñas composicións, non sería capaz de decir exactamente, porque o único que podo decir ao respecto é que o tempo foi evolucionando hacia cada vez máis sinxelo. Cada vez me fun olvidando máis das técnicas compositivas que aprendín cando era estudiante, cada vez a música que fago ten máis que ver co que se me ocorre no momento e con ideas que me surden de xeito natural, pois cando estou tocando o piano, cando estou sentado improvisando, ou incluso pois cando estou, por exemplo, na escola entre unha clase e outra que me quedo un rato tocando e de repente aparece algo e é o que no que estou confiando desde fai xa bastantes anos, que en eso que aparezca unha idea que me guste e facer deso unha composición. E despois hai outras cousas, por exemplo, cando toco a piano solo, que non están previstas, que non son composicións, sino que son improvisacións que aparecen no momento.